Ola a todos e todas, ponse en marcha un novo capítulo de Controcrono. Hoxe facémolo para resumir todo o acontecido na 38ª edición do Rally Berberecho de Noia, terceira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Unha proba espectacular cun ambiente de rallys que acaparou toda a atención nun municipio que vive intensamente a paixón por este deporte. Facémolo desde as Rías Altas, na provincia da Coruña, e desde o punto máis interior da ría de Muros e Noia. A vila costeira de Noia destila historia, cultura e unha gastronomía da que presumir é moito. Quen penetra na zona histórica da localidade pode descubrir lugares incribles. Na Praza do Tapal preside a contorna unha xoia arquitectónica gótica do século XV en Galicia, a igrexa inacabada de San Martiño, unha soa torre e rodeada dunha lenda milenaria. Tamén o Museo das Laudas, que é o conxunto de lápidas máis importante de Europa e que están a resgardo na igrexa gótica de Santa María Nova. Pero tamén descubrir o Parque da Alameda, os Xardíns Felipe Castro, gozar das súas praias e, por suposto, saborear a ampla gastronomía mariñeira onde o berberecho toma a palabra. Pero que Noia ten ademais unha cultura racing que a converte en referencia en todo o campeonato galego de rallys. Nuns tramos rápidos e espectaculares, centos de afeccionados poboaron cada un dos 8 especiais do día. E fixeron ademais motivados pola lista de máis de 130 equipos en que de novo fixeron acto de presenza 3 unidades Gol Rallycar nesta nova parada do campeonato e unha delas pilotada por Manolo Sendra. Un rally berberecho de Noia en que Víctor Senra volvía a ser o rival a bater co Citroën C3, co que lograra as vitorias na Coruña e Lalín. O de Dumbría fixo nesta ocasión con Néstor Casal como copiloto. Alberto Beira, Dani Verdomás, Jorge Pérez ou Iago Camaño tamén estaban listos para batallar polo podio nun rally marcado polas fantásticas condicións meteorolóxicas durante toda a fin de semana. Con 8 tramos e algo menos de 100 km cronometrados, o Rally Berberecho de Noia contaba coas dobres pasadas matinais a Vilacova, Vilachán e Brión, esta última unha das grandes novidades da edición. A sección vespertina contou con 2 especiais máis, as de Culou, que regresaba 13 anos despois, e o tramo cronometrado de Ames, ambos tamén a dobre pasada. Este foi un rally especial para varios equipos locais, pero sobre todo para 4 pilotos, porque 2 apelidos, os Abelleira por unha banda e os Lariño por outro, deixáronnos a nota curiosa do rally, a do duelo entre irmáns. Yo estoy corriendo aquí gracias a él. Yo era muy pequeño y tal, y empezaron a gustar las carreras, y allí al lado de casa teníamos un tramo muy virado que se llamaba Moldes, pero bueno, no era un tramo de un rally, era un tramo que era al lado de nuestra casa. Pero era una pasada de tramo, hoy en día no, que ahora ya hicieron obras y tal, ahora ya no existe ese tramo. Pero ahí fue donde aprendimos a conducir de verdad, esa agresividad que tenemos ahí un poco nosotros. Tan pronto pudemos, económicamente, claro, pois lanzámonos á aventura. Empezamos os dous xuntos, compramos un coche e salimos ao Botafumeiro, hasta non sei ni que ano foi ya. O primeiro tramo pilotei eu, o segundo meu irmán, o terceiro eu, o cuarto meu irmán, e aí acabou o rally. Metimos un lastrallazo, coche recién estrenado, metimos un lapote que nin Dios. No siguiente, cada un co seu coche. Nada, o siguiente un mes, nun mes montamos o Visa, outro, montamos un X que teña meu irmán, e desde aquella un con coche e outro con outro. A Senra, noso ídolo, queríamos pois emular un pouquiño, non? Buscar o espectáculo todo o que puderamos. E de feito fomos sendo conocidos por eso, por o espectáculo que solíamos dar no rally. Le daría muchísimas gracias, sobre todo, porque estoy correndo aquí gracias a él, un coche que tengo un 206, lo montamos en casa, todo gracias a él. Eu sempre tirei un pouquiño del para correr en isto. El ten máis mans correndo, é máis rápido, pero na parte técnica, pois eu son, digamos, o ingeniero do equipo. Le debo mucho, le debo mucho a mi irmán. Pero bueno, eu nunca me comparei con meu irmán, sempre supen que era moito máis rápido que min. El, ao principio, pois, xa che digo, nunca fomos mirando os tempos, el sempre iba a facer espectáculo, pero
empezou a despuntar un pouquiño, a facer tempos, e empezouse a meter en copas, esa deixou un pouquiño o tema da espectacularidade por ir máis fino, máis rápido. Mira, como piloto, bien, espectacular y así. A ver, no es tan rápido como yo, ahí todo hay que decirlo, hay que decir la realidad. Yo soy un poco más rápido que él, pero bueno, para mí conduce de puta madre. Nós empezamos gracias a meu pai, que falleceu fai 12 anos. Hai un detalle que, bueno, gustaríame contalo, que eu salgo co número 54, é o número que sempre utilizaba él cando competía en motos, para todo, va. Encantaba ese número. Sempre de motor, na nosa casa sempre foi algo de motor. Entre 2 e 4 rodas sempre había algo. De feito, meu pai andaba con motos, meu tío andaba con motos, el tamén andaba con motos, eu xa das motos non... Eu caía moito das motos e xa fun directamente aos coches. Pois meu irmán empezou en un Clio Williams, fai bastantes anos xa, non recordo agora exactamente, pero sobre 2008, máis ou menos. Empecei eu por eso, porque sou máis maior, pero se el tan pronto pudo, tamén. Correu, axudei sempre o que pude, agora ten mellor que a min, está mellor que a min, e agora estamos os dous. Bueno, a idea del era salir tamén na Pirelli AMF, como salo eu, pero non pudo ser. Problemas de presupuesto impedironlle salir aquí, ter que comprar rodas é moi caro. Rivalidade? A ver, non imos mirar os tempos de un e de outro, porque non... Eu creo que é conservador, pero sabe cando ten que atacar. E sempre está aí esperando. De momento non ten resultados de ganar porque mala sorte, porque non tampouco os que están arriba corren moito. Este ano quero ver o que pasa aquí e decidir sobre a marcha. Intentarei facer, se sale todo ben, 4 ou 5 mínimo, e a ver como vou indo na Copa. Se a Copa vai ben, pois haberá que facelos todos. A ver, Anxo, quen pensas que é máis rápido dos dous? Que é máis rápido? Máis rápido eres ti. Eu máis agresivo, pero ti máis rápido. Mañán verémolo. Pero antes de comezar o repaso de todo o acontecido no rally, imos vos mostrar tamén unha parte fundamental do mesmo, daquelas persoas que velan pola saúde dos equipos. Hoxe queremos vos detallar como é o traballo dos membros de rescate no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Hola, soy Nico, soy piloto rescatador de los vehículos R de la Federación Gallega. Él es Félix, es el médico del equipo, y Guillermo, que es el enfermero. Nós somos o equipo que compón o vehículo R da Federación Galega, e en todos os rallies ten que haber un vehículo en cada salida de tramo, e o noso equipo está composto por un piloto rescatador, un médico e un enfermeiro. E a nosa función é estar no tramo e, en caso de que haxa un accidente, ir o máis rápido posible para poder atender a vítima do accidente e poder procurar que esas lesións non se agraven. Lo primero que se evalúa es proteger a todo el personal que está actuando antes de acceder al herido. Puede que haya llamas, puede que haya que el coche esté atravesado y haya coches que estén pasando. Como en todo, proteger, avisar y socorrer. Una vez que está protegida la escena, actuamos sobre el accidentado. Tenemos un equipo de apoyo en bomberos, protección civil, coche grúa y el material que tenemos nosotros en el coche. Una ambulancia UBI totalmente equipada y una ambulancia convencional. Eso lo tenemos en cada tramo. O noso protocolo de actuación é o seguinte: nós estamos na salida, en caso dun accidente nos avisan directamente da dirección de carreira, que é onde teñen o seguimento dos GPS, por se algún piloto xa automáticamente apreta os os, ou senón directamente o jefe de seguridade do tramo é o que nos avisa. Acudimos ao lugar do incidente e unha vez rescatado a vítima é cando se valora se hai traslado. Depende do tipo de rally que sea, xa temos un coordinador médico en dirección de carreira, e se non temos os protocolos xa establecidos pola compañía de seguros que cubre a Federación Galega, que nos indica os centros onde temos que ir. Comunícase todo a dirección de carreira, e a dirección de carreira que nos dá o ok para o traslado e para saber tamén se pode seguir co tramo ou se hai que neutralizalo. Nos somos os primeros que chegamos. Siempre vamos con un coche guía que nos lleva al lugar do siniestro, vamos nos e detrás levamos a ambulancia, os bombeiros ou todo o equipo que faga falta. Normalmente o noso objetivo é eso, como dicimos nós, aburrirnos, estar ali na salida vendo como salen os coches
e canto menos teñamos que movernos, mellor, porque é bo para nós e é bo para os participantes. En todo accidente de tráfico, porque lo que más se ve son accidentes de tráfico, a rapidez é fundamental. Hai que rescatar o piloto, o copiloto, os feridos e retirarlos da escena do accidente, porque son coches que levan gasolina de alto octanaje, pode haber un incendio, unha explosión e, por suposto, hai que sacarlos rapidamente da escena e despois valorarlos. A ver, o primeiro que quero dicir é aos aficionados, que eu tamén son amante dos rallies, e o primeiro que temos que facer é seguir as normas de seguridade e o que nos di o personal de seguridade dos rallies. É moi importante, se queremos que os rallies sigan para diante, é o fundamental é seguir as indicacións. E despois os pilotos que disfruten e que en caso de accidente nós estamos aquí para poder axudalos e se en caso de que teñan lesións, pois minimizar as lesións dentro das nosas posibilidades. Así é o traballo profesional e determinante do equipo médico de rescate nun rally berberecho de Noia, que na súa parte deportiva deixounos un dominio claro durante todo o día de Víctor Senra e Néstor Casal. Na matinal os mellores tempos foron pro líder do campeonato con 4 scratch nas dobres pasadas a Vilacova e Brión. En unhas especiais bastante rotas e moi rápidas, a potencia e o paso por curva do C3 foi imbatible. Unhas medias de vertixe que pola mañá oscilaron preto dos 115 km/h en tramos de apenas 12 km. O piloto de Dumbría pechaba a matinal con algo máis de medio minuto de vantaxe sobre Alberto Otero e Jordan Vázquez, con outra unidade C3 World Rally Car. O de Melide si tivo traballo para conter a dous pilotos que arrincaron con ganas de animar o patio. Dani Verdomás e Brais Mirón adaptáronse aos tramos desde o primeiro quilómetro e plantaron unha dura batalla non só a Alberto Otero, senón tamén a Meira e a Belino Martínez. En apenas 9 segundos rodaban os tres o remate das 3 primeiras especiais do día. Os medio con presión tarde de 9 doble, 120, de 10, 110. SAS de 9, K40 con Fronti 8, repito, SAS de 9, K40 con Fronti 8, sale de 9, abrimos 100, a muy tarde, 7 rápida por árbol, volver 90, SAS y 8, con poco tarde ya de 8, sale y 9, repito, SAS y 8, con poco tarde ya de 8, sale y 9, K100, va de 7 más, muy rápida en RAS, volver 120, parón y 9 menos, vámonos y 9 menos, volver 120, y frenos para derecha 6, rápido por dentro, frenos derecha 6, rápido por dentro. RAS por izquierda 7, larga, tarde, se cierra mucho, fin, aguantar, 20, derecha 7, fondo, 40, fondo siguiente, derecha 7, fondo, con F, 60, RAS frente, tope, 40, frenando fuerte, derecha 7, menos corto, se cierra en RAS, 30, izquierda 7, 40, prueba fuerte, parado, izquierda 4, cierra mucho, lenta, está parado, 20, derecha 6, corta, se cierra, y abrir fondo. Ese era o ritmo de Verdomás e Meira, que mantiñan unha feroz loita polo podio ata que era cuarta especial a última da matinal. Unha picada do coruñés no polo R5 fíxolle perder prácticamente un minuto sobre Meira e Otero, que lle puña moi costa arriba as opcións de lanzar o podio. Esa cuarta especial pasoulles factura a Jorge Pérez e Miriam Vera. Os dous sufriron problemas no Hyundai e deixáronse na segunda pasada por Brión 3 minutos e 50 segundos. Unha diferencia insalvable para seguir con opcións de loitar polo podio no Supercampeonato R5 Recalvi aquí en Noia. O gran beneficiado dese problema foi Iago Camaño, que se quitaba de enriba un rival duro e complicado. O coruñés pechaba a matinal con 10 segundos de colchón sobre Alberto Nimo, nesa pelesa polo podio do Supercampeonato R5. Tras as 4 primeiras especiais, o paso polas asistencias deu continuidade ao longo da tarde ao visto na matinal. As altas temperaturas e as características dos tramos facilitaron a elección de estrategias. Neumáticos duros para evitar unha degradación case fulminante e uns coches cun setup un pouco máis duro do habitual para pegarse o máximo posible a un asfalto de novo que convidaba a correr. E aí, no inicio da quinta especial, a primeira da tarde chegou o abandono de Alberto Otero e Jordan Vázquez. Ambos sufriron unha saída de estrada que danou a parte traseira do C3
e isto axitou a parte cabeceira do rally. Alberto Meira e Avelino Martínez situábanse segundos, posición que lograron manter ata o final do día, a case 1 minuto e medio de Víctor Senra e Néstor Casal, vencedores desta edición do Rally Berberecho de Noia e triunfadores tamén dentro da agrupación 1. O resumen é un rally da perfección, sin cometer ningún error, e todos os tramos, marcamos todos os scratch, así que nada, contentos, o equipo de 10, todo de 10, co piloto novo, todo perfecto, así que contentos, seguir nesta línea e máis a mellor. Si, os tramos moi similares, tanto da mañá como da tarde, mantemos o mesmo ritmo pola mañá que pola tarde, así que nada, os tempos foron moi similares con respecto aos rivales, así que nada, todo perfecto. O terceiro triunfo consecutivo de Senra evidenciou unha vez máis a tremenda superioridade das unidades World Rally Car, que son prácticamente un segundo máis rápidos por kilómetro que o Skoda de Alberto Meira. O piloto de Gondomar afiánzase co segundo posto en Noia nesa mesma posición na xeral provisional do campeonato e reforza aínda máis o liderado dentro do supercampeonato R5 Recalvi. A verdade é que un rally de 10, non? Non se podía pedir máis, salvo que lle pasara algo o Rally Car de Víctor. O noso objetivo era estar o máis arriba posible, gañar o supercampeonato, que verdo máis a verdade que creo que me iba a ser moi difícil gañarlle hoxe, porque fixo un rally espectacular, iba diante miña, pero bueno, tuvo un furo nun neumático, bueno, son cousas das carreiras, non? E do resto pola tarde mantuvemos un ritmo moi alto para estar moi concentrados, non cometer ningún erro e nada, felicitar a Avelino e a todo o equipo polo gran traballo e darlle as gracias aos sponsors, como non pode ser de outra maneira. O noso objetivo hai que ser realistas, o noso objetivo é o supercampeonato R5, porque os World Rally Car son entre segundo e medio, 2 segundos por kilómetro máis rápido, entonces facerse non podes facer expectativas, salvo que lle pase algo. A Otero sí, porque non está tan acostumbrado ao coche. Estábamos aí unha pelesa bonita, tuvo mala sorte, que desde aquí darlle moitos ánimos tanto a él como a Jordan, porque é unha pena o golpe que tuvo, sabes? Pero bueno, nós temos que seguir pensando a largo plazo no campeonato e xa se aburrirán de correr con eses coches e supoño que intentará a Federación ser un pouquiño cauto e po beneficio de todos os pilotos, sponsor e toda a xente que axuda, que hai unha igualdade, unha mínima igualdade, sería o ideal para arrancar a temporada con opcións, porque senón é moi difícil por resto de compañeiros a nós mesmos conseguir sponsors cando non podes loitar contra nada. Pero bueno, iso é a miña opinión, a miña humilde opinión. O terceiro posto final no podio ocuparon Dani Verdomás e Brais Mirón, os que a picada que comentábamos antes na matinal privoulles da loita corpo a corpo con Meira polo segundo posto da xeral. Gran rally do campeón da Toyota Gazoo de 2023 que suma ademais uns puntos importantes pro supercampeonato R5 Recalvi e convértese xunto a Iago Camaño nun duro rival para Meira nesta copa. 120 vistos, pronto y 9 fondo, 120 más, de 10, 120, Sas y 10 con D8 más bota, Sas y 10 con D8 más bota, 100, ojo derecha 7, Ras sigue, izquierda 9, 80, ojo en fin de muro y 9 a 7 por Ras, y 9 7 por Ras, 150 y viene el puente, frenos tarde, D4 muy estrecho con I4 más el puente, 4 por puente, sale y 10 con D10, 70, AD9 Tom. Sobre todo moi contentos, non? Creo que marcamos un bon ritmo desde o primeiro momento, conseguimos 3 consecutivos dentro do supercampeonato. É verdade que, bueno, como nos pasou un pouco en la LIN, quizás pois lastrou un pouco o resultado pinchazo, pero bueno, conseguimos retomar o ritmo pola tarde, facer kilómetros, que sobre todo ao final é o que necesitábamos, por suposto a facernos o coche nestas condicións, e bueno, estamos contentos, orgullosos, creo que temos un traballo bon feito, vamos nunha boa línea, e nada, hai que esperar a que as cousas saian un pouco mellores e cheguen os resultados. Os tramos son moi rápidos, complicados, un pequeno fallo nunha trayectoria ou nunha frenada pode acabar nun desastre, bueno, creo que regulamos o que podemos onde tocaba e corrimos onde o tiñamos claro. A 31 segundos do podio quedaron en Noia Iago Camaño e Alberto Rodríguez co Ford Fiesta. Bo resultado pro coruñés que comprime a parte de arriba do supercampeonato R5.
recurtándolle puntos a un Jorge Pérez que perde a segunda posición tras rematar un 10º en Noia e sexto nesta Copa. O top 5 na xeral final do rally ocupárono Alberto Nimo e Mónica Álvarez co Skoda Fabia R5. Resultados estes dun rally berberecho de Noia que nos deixa a clasificación do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys do seguinte xeito. Víctor Senra o líder destacado con 120 puntos. Segundo posto para Alberto Meira, 94 puntos. A terceira praza para Dani Verdomás con 74 puntos. Cuarto posto para Iago Camaño. E na quinta praza a só 2 puntos Jorge Pérez. A sexta praza para Alberto Nimo. O sétimo posto para Alberto Otero con 34 puntos e o oitavo na xeral Iván Ares tamén con 34 puntos. Imos a correpaso polas diferentes copas promocionais deste rally berberecho de Noia. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10B. En 3 probas disputadas levamos 3 gañadores diferentes. En Noia impuxéronse Fran Oviedo e Eladio Gómez co Peugeot 208 Rally 4. Aproveitaron os problemas de Adrián Campaña e Manuel Raído no cuarto tramo onde cederon 47 segundos para aguantar e xestionar as diferenzas que lles permitiron lograr a vitoria da temporada a primeira e tamén o triunfo na agrupación 2. Bueno, el final del rally fue espectacular, salimos bastante centrados en estos 2 últimos tramos, salimos bastante centrados para poder dar todo de nosotros y del coche, pero no fui capaz de hacer más, de verdad, no tenía kilómetros con el coche, no hice test, salimos con 4 kilómetros el viernes y no di más, de verdad. El coche va espectacular y di todo de mí en estos últimos 2 tramos, salimos súper centrados, pero no di más. Segunda posición para Adrián Campaña e Manuel Raído, os máis rápidos en 6 dos 8 especiais do rally, con Manuel Bouzas e Anxo Castro na terceira posición co Renault Clio Sport. Na xeral da Pirelli Driver Autia Top 10B non hai cambios e segue como líder Toño Fernández Valcárcel. 3 probas e 3 vencedores diferentes tivemos tamén no arranque da Pirelli Driver Autia Top 10C. En Noia impuxéronse Antonio López e Raquel Rodríguez. Foron os máis rápidos durante todo o día marcando 6 scratch e xestionando unha diferenza de case minuto e medio amasada ao longo das sesións matinais. Primeiro triunfo da temporada para eles e tamén dentro da agrupación 3 co Peugeot 106. David Rivas e José Vieites acabaron na segunda posición a medio minuto. O podio completarono Raúl Martínez e Bruno Pérez con outro Citroën C2. Pois o rally moi ben, nos primeiros tramos atacamos un pouco, sacamos un pouco de ventaxa, entonces o resto do día xo tomámoslo un pouco máis de calma, pero correndo, moi cómodos e disfrutando a tope. Na Pirelli AMF MS houbo baixas importantes ao longo do rally, a máis destacada a dos líderes do campeonato. Jacobo Segade e Andrea Fidalgo abandonaron o remate da terceira especial tras ceder case 3 minutos e medio ao sufrir unha saída de estrada e danar a parte traseira do Peugeot 106. Non foi un rally propicio para eles, pero sí para Álvaro Pérez e Manuel Estevez, os máis rápidos en 7 das 8 especiais do día. Ambos cun Citroën C2 mantiveron unha bonita loita durante gran parte do rally con Carlos Conde e Pablo González. Até o quinto tramo só lle separaban 8 segundos, pero na sexta especial sufriron unha saída de estrada que lles obrigou a abandonar. Javier Lariño e Francisco Piñeiro escalaron nese momento ata a segunda posición e aí mantiveronse ata o final, con Miguel Suárez e Damián Pereira como terceiros clasificados. Podio inédito, polo tanto, neste arranque da temporada na Pirelli AMF-MS. Pérez e Estevez impuxéronse tamén dentro da agrupación 4 por diante de Álvaro Castro Laíño, un dos 2 pilotos bolseiros esta temporada por parte da Federación Galega de Automobilismo. Moi ben, salimos con ritmo xa desde a primeira hora da mañán, corríamos na casa, sabíamos que tiñamos que apretar todo o que pudermos, saliron nosas cousas ben, e Manuel fixo un traballo espectacular, a asistencia outro tanto, como sempre, e bueno,
Pois agora teremos que continuar. Non tiñamos moita gana, pero agora me dá motivación. Onde non houbo moitos cambios respecto ao Rally do Cocido foi no volante FGA. Segundo triunfo da temporada, o segundo consecutivo para Marco Lorenzo e Diego Gil co Peugeot 106. Esta dupla rincou o Rally o Ronsel de Joaquín Pérez e Diego Camuñas, co campeón de 2023 do volante dominando con solvencia ata que na cuarta especial sufriu unha forte saída de estrada. Camuñas e César levantáronse o liderado, pero no sexto tramo, o segundo da tarde, unha saída de estrada deixounos tamén fora do rally. A partir de aí, cunha vantaxe cómoda de prácticamente 1 minuto sobre Luis Miguel González e Ezequiel Salgueiro, Lorenzo e Gil confirmaron unha nova vitoria que os asenta no liderado do volante FGA. Brais García e Adrián Filgueira ocuparon o terceiro posto no podio, o primeiro para eles este ano. Na bolsa PSP 25, Marco Lorenzo repetiu tamén vitoria e sai máis líder da mesma en Noia. O rally complicadísimo, sabíamos que calquer error se iba a pagar moi caro. E nada, comenzamos o día con cautela e aí nese primer tramo sabía calquera posibilidade de rodar todo o día con Joaquín ou cerca, pois meteunos bastante. E nada, centrámonos un pouquiño na beca, que ao final é o que vimos. Pouco a pouco fomos escalando e agora, bueno, foi unha pena tanto o abandono de Joaquín como de Camuñas e de Andújar, que ambos, bueno, tiveron que recibir asistencia médica. Parece ser que non foi nada e nada, espero volvelos ter canto antes aquí, porque hai xente que se agradece ter nas carreiras. Queda moito, pero bueno, a temporada empeza ben e hai que ter sobre todo moita cautela a hora de poder sumar un cero si que te lastra despois no seguinte rally, lástrate por sempre ter na espalda, e mientras non haxa abandonos, terceiros, cuartos, segundos, siguen sendo vos, isto non ten que ser vitorias e hoxe tocou non ganar, pero vamos, contentos igualmente. En históricos, Javier Martínez Carracedo e José Antonio Vázquez lograron o triunfo con máis de medio minuto de vantaxe sobre o BMW de Juan Manuel Frieira e Adrián Salgueiro. O piloto da estrada máis rápido en 6 dos 7 tramos sumou un novo triunfo, o segundo tras lo logrado en Lalín, e tamén se fixo coa vitoria dentro da agrupación 7. Unhas clasificacións que no que a agrupación se refire completaron Óscar Martínez e David Pardal cunha sólida vitoria na agrupación 5, avantaxando máis de 4 minutos a Alfonso Román e Elías González. Ese foi o repaso aos equipos máis destacados do Rally Berberecho de Noia, terceira parada da temporada que nos deixou moitas imaxes, algunhas tan espectaculares como estas. Mais aló de todo o acontecido nesta terceira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, a actualidade do motor na nosa comunidade deixou unos noticias como estas. O coruñés Roberto Blach finalizou na quinta posición do Rally de Croacia, segunda proba do Campeonato do Mundo Junior de Rallys. Como xa lle sucedese na primeira proba do ano en Suecia, Blach e Barreiro volveron sufrir problemas mecánicos no coche. As constantes perdas de potencia no Fiesta Rally 3 impedíronlles loitar pola zona do podio. Cando si se puideron resolver parte deses problemas, Blach estivo nos cronos de cabeza, pero a desvantaxe acumulada fíxolle imposible aspirar a máis que a ese quinto posto final. A próxima proba pro piloto de Arteixo será do 30 de maio ao 2 de xuño no Rally de Sardeña, pero antes tomarán parte no Rally Illas Canarias cun Skoda Fabia, onde aspiran a loitar pola vitoria cos mellores especialistas do certame continental. A Federación Galega de Automobilismo segue achegando motor ás aulas, en este caso fixo no Centro Integrado de Formación Profesional da Xunqueira de Pontevedra. Alí mostrouse aos alumnos e alumnas o traballo que realizan os verificadores de vehículos de competición. Unha maneira didáctica e visual para coñecer un pouco mellor todo o traballo que rodea a disputa de calquera proba de automobilismo na nosa comunidade.
Así, co repaso a última hora do motor en Galicia e dos pilotos da nosa comunidade marchamos. Hoxe facémolo coa imaxe no máis alto do podio de Vítor Senra e Néstor Casal, flamantes vencedores do Rally Berberecho de Noia. A seguinte parada será xa no Rally Mariña Lucense. Até pronto!